Terra Galega, segundas. Punto limpo, dadas as continuas queixas que estamos a recibir dos vecinos e vecinas, preguntamos cando se vai a restablecer a súa utilidade ditos servizos e cando vai limpar todo o material depositado nas inmediación do punto limpo. Bueno, todo o mundo sabedes que a empresa que tiña Punto Limpo do quiebra, se está feita unha cesión que falta o documento público que se firmaría según os meus datos esta semana e esperemos que para a semana que ven pois se poida ter xa contratado de todos modos, porque eu creo que se foi suplindo. É verdad que hai unha queixa no Punto Limpo que por xente que quixo levar puntualmente abriuse a aquelas persoas que tiñan moita urxencia, pero a empresa, lóxicamente, limpiará todo o que está tirado e pues, habrá que mirar se todo eso se pode cobrar da fianza da primeira empresa por deixar de prestar os servicios. Goteiras no pabellón municipal, o noso grupo político recibiu numerosas queixas dos usuarios do pabellón dadas as goteiras que fan impracticables os usos. Preguntamos, ten algunha constancia o Concello destas deficiencias do pabellón municipal? Contempla algún arranxo de dito problema? Bueno, eso está, puntualmente leva vendo algunha goteira pues, desde sempre, cando hai aire e todo o demás. Non hai máis, nin menos, e a veces pues, tamén a condensación pues, é moita e bueno, caen algunhas gotas que poden ser molestia ou incluso certo peligro para a práctica do deporte. Pero falamos coa empresa que fixo o traballo, se lle pediu un orzamento e que determine que había que facer para que desaparezcan esas goteiras, pero bueno, tampouco a verdade que é moi puntual esa historia. Campo de Fogo de Porto Novo. No pleno extraordinario celebrado o 14 de 12 de 2015, no cal se votou o Plan de Obras e Servicios e o Plan de Acción Social de 2015, no cal ia incluído este proxecto, o noso grupo dixo en pleno que esta obra iba a ser un parche sen uso deportivo. Con case 3 anos dende aquel pleno vemos as condicións nas que está agora mesmo o terreo de xogo, no cal está cheo de pozas e con unha maleza despois dun investimento superior aos 76.000 euros sen descontar a baixada. Preguntamos, foi recentemente ver o estado no que se encontra o terreo de xogo, considera que as condicións actuais do campo son adecuadas para poder usarlo, canto máis vai custar arranxarlo para poder usarlo unha vez rematadas as demais obras aprobadas en este pleno neste mesmo ano. Lóxicamente, todo leva o seu tempo. Se fixo a parte que se aprobou, é verdad que xa hai algunha erva e algunha xesta nacida, habrá que limpiarla, lóxicamente. Agora están aprobados os vestuarios e tamén a luz. Esperemos dar unha solución e esperemos que haxa actividade deportiva. Todo o mundo estuvemos de acordo en arranxar ese campo. A mí gustaría, me dixenos en veces que tuvera erva artificial, os recursos son os que son, e se en algún momento se lle pode poñer, pois poñerase, pero eu creo que é un campo que agora mesmo para poñerlo a xogar, se facemos vestuarios e luz, pois hai que gastar pouco, lóxicamente, leva un ano e pico feita a obra e, pois, como non se usa, pois aí nacen ervas e nacen para eso, eso non é moito o que hai que fazer aí. Arranxo da Rúa Feixón. Dado que estes días houve certas críticas sobre o estado do cima da calzada e sabedores que neste pleno xa se aprobou dita obra, preguntamos cando se procederá a facer a obra e non só temos queixas das funcionantes desta estrada, senón demais por todo o Concello. Aproveitamos para preguntar tamén se contempla o Concello facer un bacheo general do noso Concello. A obra de Feixón estáse contratando neste momento. Entendo que pode haber algún fochanco aí, pero tampouco entendo que se pode esperar a facer a obra e non gastar agora cartos que non son necesarios, e entón pois vamos a esperar a facer a obra. E con respecto ao bacheo, que hai por aí algún bache que tapar, pois se hai condicións de tempo que o permiten, pois faremos un repaso.
Neste caso, o laboratorio aprobouse unha obra en pleno, e bueno, que vai lento, pero que está aprobada xa o tratado desa calle. Estamos lá contratando, eu supoño que, claro, eso leva, xa vedes que as contratacións levan un paso e ahora mismo unha obra menos de 6 meses non se inicia ni... Sí, non, ou máis. De acordo, pero agora estáse contratando, supoñemos que pues, antes do verán estará feito, lógicamente.